Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Dentro do noso grupo, nosa xente do redor, son moitos os personaxes dos que a diario aprendo un pouco máis. Tamén son moitos os que a lectura da súa palabra emocioname en ocasións. Pero hai un en especial que sexa o que sexa o tema de que trata o seu discurso, sempre consegue captar a miña atención, facéndome gozar coa súa lectura e prodúceme unha impresión difícil de describir. Trátase do meu amigo Adelino Jácome, do que hoxe leerei un texto seu en prosa que o converte sen pretendelo, ou si, en poesía co título de Brúa ao vento. Brúa ao vento. Na porla ergueita onde o ano pasado fixo a pega rabilonga o niño de garabullos e ervas do amor. As pingas bican os bidueiros con paixón, facéndolle o amor ás codias blancas. Brúa ao vento e resucita a vida das follas secas dos carballos. Remuiñan abaladas, enganadas soñando cunha nova existencia, antes de esmorecer para sementar a terra que as agarda, para alimentar as landras novas, senos primixenios de carballos imaginados pola natureza ou por Deus. Brúa ao vento, zoa entre as tellas, subiote branco, feitizo que fire a alma dos esnaquizados pola dor de vivir, polo medo de morrer. Segue o seu camiño sin misericordia, sen reparar ren na alguria dos homes, nin na enchente da auga que o acompaña. Agora, con forza, estouran as pingas no leito do asneiro, sinfonía diamantina, escachando entre as escumas da corrente da praia de blanco, mudando os verdes e os marelos nas florciñas herodias, sepultadas agora pola enchente de vida nova que crea a auga ou Deus. Mentres o vento brúa na canella como a nosa vaquiña degoirando polo cuxiño que lle venderon na feira do 18. Eu fuxo nos remoiños do vento cara ao tempo eterno da infancia. No meu corredor, o meu paiciño sentado forrando con herba seca as botas de goma, cambiando os calcetíns mollados e sorrindo. Chiquito, o vento trae a auga, e a auga é o alimento. Sen auga non hai nada. E despois engade: vou limpar o rego da eira, non nos vaya a entrar a auga na corte de abaixo. Ti asegura ben aventado o cuarto grande e agarda a que eu volva. Nin che se ocorra salir que te pos como un pito. Vexo como cala a boina na cabeza e coa sacha no ombreiro afronta o vento e a chuvia como si formara parte da paisaxe. Como a señor do tempo, eu admiro tanto a súa forza que quedo un anaco mirando, ata que se volve e dime: deixa de pasmar e fai o que che mandei. Si non che amarga, mais que unha orde parece unha súplica. Que dozura na voz, que agarimo no xesto, que sorriso nos beizos. Ata para mandar pedías. Mágoa non aprender de ti, papá. Na mentres brúa sen parar nas xanelas o vento
e a miña alma brúan os recordos. Gracias, Avelino.